Michi, Michi, saúda aí. Como é isso de que estou moi deprimida? Que me estou despedindo da vida? Deprimida xa estiven. Non vos vin preocupados cando eu estaba deprimida. Non me estou despedindo da vida. Vou debullar o meu pensamento na que poida e na que me apeteza, subilo en vídeos, a veces acabar por velos, porque no medio dos vídeos eu menciono persoas. Tedes que velos se queredes saber se falo de vos. É cansada da vida, non? Non, que va, eu estou poñéndolle aí velas a Santa Rita e de todo, para vivir moitos anos, para ver a película toda ata o final, máis facer o meu papel ata o final. Ao mellor faise vos raro verme falar formal e seria e escadra ainda ha de haber quen extraña pacotilla, pero quero dicir, eu non son un ser así dun solo rexistro. Teño todo, quero dicir, son un ser humano normal. Ás veces río, ás veces choro, ás veces falo formal, uso moito a retranca porque teño moito humor, si. E daquela, vou falar do que penso. Vou no dicir aí. Tades ataladradas perdidas, tades ataladradas e ataladrados perdidos. No. Michi, non poñas esa cara. Dille adiós á xente. Por nada, tranquilos, que moitos anos de vida me quedan. Espero non levar un golpe para falar, para pensar e logo expresar o meu pensamento.